Mire, que lle vou dicir, eu isto, por semejante traballo, cantos anos leva isto con isto? Isto levo 22 anos. 22 anos. Que ano era cando empezou con a mal no... Ano no 45, no 95, No 90 tantos, claro. 90 tantos. Isto, cal é o barco que lle dou máis lata de facelo? O máis lata dan é o Cano. O Cano. E este tamén, ese está aí. E iso, supoño, claro, isto tuvo que ser moito tempo, supoño. Non tengo moito porque dedicaba máis a mellor no mes terminaba. Era capaz de facelo no mes? Porque estas cousas son latosas, Este non, este levou polo menos 3 meses. Este... Este está máis complicado, era, tiña polo menos 3 meses. Sí. Este é o barco... Pero tampouco non traballei sempre para con ele. Claro, a mellor igual traballaba no Estaba outro... facendo outro. Claro. Estaba facendo dous, Claro. Este barco é o buco insignia de Italia, non? Sí. É como o Cano aquí en España. Sí, claro. Barco escuela. Barco escuela. Sí. E vedes unha vez cando atracaron en Vigo. Eu, pois, Sí. eu sin planos ningún, xa. Claro. Eu sin planos ningún. Bueno, porque... Eu vou a barcos a miralos e fago sin planos. Pero que conste que ti empezaches a facer barcos moito antes, nos 60 e tantos. Sí, bueno, pero Porque ese xa facíalos de zinc, de de ferro, este é de ferro, mira, que está aquí, mira, este pequeno, mira. Sí. Este de aí, este que non ten lembrado. O que está arriba ali. Sí, ese. Sí. Ese de mí. Ese é os primeiros que fixo. Non, está fixen antes de madeira. É porque normalmente aquí, si pode haber algún que teña luces, así eu teño mirado algún que ten luces, tal, pero así con cousa de vapor, de vapor todo iso, son de sonidos e todo iso, prácticamente, os que se dedican a facer barcos, casi nadie, non hai moita xente que lle faga iso, os ruidos, ni o vapor, ni nada diso, non? Sí. Os empezou a gustar todo iso, bueno, que se parece a un barco de verdade, por lo menos. Sí. Claro, porque normalmente eu É, quería Sim, os barcos tamén. Claro, Sim. Claro. Bueno, aquí estuvo un señor que quería poñerlle algún brollo a ver como facía o pai. Claro. Pero liábase moito e dis que non era para él. Claro. No, porque isto, claro, entre o curso E e viñeron bonito, engenheiros a mirar e dicíame un, como ha hecho para echar humo? Dixe, eso non dormí moitas noites. E moitas cortes de luz. E moitos cortes de luz. E moitas caldeiras que me ardían. E derretíanse dentro. No barco plantaba, no Titanic plantoume fogo 2 veces. Dentro. Porque eran caldeiras de cacharros de lata de piscola. E eran moi finas. Moi finas. Entón dixen, me cago en Deus, vou ir a Chabola a Vigo e vou facer de tubo de aceiro as caldeiras. E fixen de caldeiras de tubo de aceiro. Esas, claro, aguanto E agora ya están, todo de aceiro, todos os barcos de vapor, todos teñen caldeira. E cantos barcos de vapor ten? Pois mira, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, non sei se aí tamén hai 2 ou 3, non? Bueno, non importa, ten un número determinado bastante elevado de eso. 8, 9... Ah, e o barco de guerra, tamén bota fume por as chamineas, tamén ten unha caldeira grande. E ainda vas a seguir máis tempo facendo barcos? Sí, home. Para matar o tempo, non? Para matar, porque entón entretenido. Estás entretenido. Entre botar patatas e os barcos, vai. Está. Botar unhas patatas, unha lechuga, xa tal, pois xa Matas o tempo, así. tempo. Porque eu máis abaixo non máis campos para o peixe. Nada máis. Nada máis, o domingo, días antes, nada, aí xa postura. E non botas un poquinho menos de estar cos amigos e andar por aí pola banda do río, andar a pasear cos antigos. Non conoce como antes, non conoce a xente. Ai, xa non conoce a xente. Non tanto E canto tempo menos botas ali? Mira, 10 anos como ten en Canarias. 37 anos en Vigo. Pô. Sí, solamente quedan os viejos Da tua estaban quinta. morrendo todos. Poucos quedan. Na miña quinta poucos quedan, Sí, claro. Morreu Ramón Ferreiro, morreu Arias, morreu moitos. Claro. Xa non me acordo. Claro, sí. Eu xa teño 86 anos. E que che botou 86? Non, 86 anos. Tes unha melena que parece un día. Máis melena que a ti, Sí. Hostia.
Está ben. Pero depois ten, aparte desa cosa, ten ainda tamén detalles. E ali o que che pode contar un pouco do asunto do motor de... Motor, sí. Ao final era dos barcos de guerra, eran de guerra. Este. Putaría non fixaron aquí en España o barco, depois foi para lá. Seguramente. Era barco de guerra. Seguramente. Naquel, en Canadá, os palos eran da rodura, eu puxei así, e os estais, aplicable, o hielo. E o barco E na zona ali de Boston para arriba, por ali por... en Canadá. En Canadá, San Pierre, me quedó... Más arriba, donde se collía mucho bacalao, me malín ali, con esa cantidad, non me acordo como estaban ali. Groenlandia, todo por aí Tantos arriba. anos. Este foi o primeiro barco que fui, o primeiro barco que fui, mira. Ese. Mas só 16. E cantos anos tiñas? Este daquela que xa tiña, por exemplo, foi no ano 48, no ano 48, fíjate ti, esa tiña anos, que foi, só vendeu unha só. Eu anduve no 26. Só unha só vendeu. E onde dormía a xente aquí? Aí dentro. Aquí? Aí dentro, sí. Tiña camarotes para todos aí. Aquí tiña o rancho, aquí a popa. Aí, O aquí. mariñeiro, sí. E ese por dentro, né? Sí, aí todo dentro. Antes era unha esclavitud. Lo mal, baldeaba que ele entraba máis por a posa ali, popa. Aquí en Bueu estuvo 25, que eu tiña... O 25 estuvo en Bueu, eu anduve no 26, pero o 25 era gemelo do 26, do Masó 26, e era da Casamar. Anduvo o meu pai daquilo, andaba de... Antes eran de vapor, mas só 6. Masó, aquilo de vapor, claro, pero o ese xa non era. Andaba garrido de pesca e meu pai de costa, nese no Masó. Viña comprar os Florindo, e eran de barcos da Este Casamar. venderon-nos para Cádiz no ano 47, eu fui no 50... no 48. Andaba meu irmán nelo, o máis vello, de Grasador. Bueno, e cal crees ti que os barcos deben se baixar para expoñer a Mira, se obra? queredes levar este, levades este. Dos barcos de Masó, que aquí son algo de Masó, son todos estes de Masó. No, este é o de Masó, este. Este era aí. Este é o antigo que andaba aquí a A Sardiña. Sardiña, Bueno, aquí. eses barcos que eu me acordo de algo diso, do Bocarte, Cormorán, e todos esos barcos, de quen eran? É de Masó. Tamén, pero eran posteriores a isto. Ou eran da mesma época? Eran da mesma época. Era da destes, mesma sí, época, sí. vale. Aquel, os galeóns. Vale, Pois ser un galeón o Cormorán, que é unha sardiña. Sí. Acordo medio deses barcos. Eu teño oído falar que o barco este, o Garza, é onde anduvo o defunto do Moañés, Sí. De dos Checho. mariñeiros, o pai de Checho. O pai de Checho. Andaban a Leixó, todos andaban no famoso Garza. É verdad? O Garza, o Carolo, o Carrán, que chamaban tamén, había varios. Eran todos prototipo de... Todos mismos iguales, todos eran iguales. Todos iguales. Dixendo os galeóns, Sí, o galeón, lógicamente, para transportar a sal, ¿no? sí, para traer sal. E todos os motores tiñan Deus. Ai, Deus. Deus antigos, deses. O motor de Deus, eu mesmo que sabe disso, era un motor bastante... Era moi sufrido. Pero tamén era... Moi lento, moi lento. É sucio que tal, era así No, motor... eso é... No. Por aquí traballaba eu antes, cando tiña a facer. Claro. Tiña isto limpio ordenado, pero ahora Si, isto fai moitos anos que empezas a facer os barcos estes ou que? Que empecé? Si, así a facer, me refiero, así que che gustaba isto. Empecé, a verdade, francamente, despois de casados, antes de solteiro, andaba a vida mellor que Sí. que pasado o tempo. Despois, Claro. Depois a marreu a filla para que vai. Claro. Isto limpio ordenado, Sí. facía todo aquí, depois Sí. Bueno, isto vas a levalos. Sí. E o teu era máis ben así tipo os barcos destes tamén, non? É máis, pois fixes tamén algún grande. Iso, non? Ese de 6 noches tamén, ese tamén a facía
Na época así tal, era en banda, depois non fui capaz de facer nada. Este é máis curioso. Este foi unha vez, mirando unha película, oíche? Unha película de romanos. Sí. Este foi mirando unha película de romanos. Empecé a copiar aquí un papel, empecé a dibujalo, pero era cousa nunca vista. Porque ao final meteron o jefe dos non sei, ni romanos ni vikingos, era unha tribu extraña. Meteron aquí e queimaron, levaron polo mar abaixo en vela e queimaron de aquí. Mira, isto foi... E depois fixe así, acordei, se pois vou facer, e copiei, no, en fin, e tía Ana facer unha grande que este, o mesmo sistema máis grande. Sí, No. falando así, ese. A ver, Estas son as chalanas que había antiguamente. esos son os que usan máis na guardia, por aí, que son do tipo. E estes para pescar o pulpo, e estes do xeito. E estas son as vacas de Marín, o Hostia. Furale, o río Ebro, antiguamente, todo de madeira. Estes son como os botes polveiros. Sí. Estes son os dores que hai en Canadá. Como outro sitio, non miras? Os dores. E por que chamar os dores? Como nós lle chamamos aquí a jamela, non sabes? Ah, chamase o tipo do barco. Esteñen ben preparados, entendes? E para que usan eses barcos? Para pescar, para todo. Para todo, sí? para arnasas, para todo. E aquí che vou xer eu, na playa teñen dúas vijas e teñen como molinete, non sabes? E viran hasta arriba. Que si, dende a orilla do mar hasta arriba, neste caso, como se fora para ir para o Embrenadero. Estas son as lanchas do xeito que había aquela dos remos. Que do xeito non, iso era máis daquel do, como se chama, da rapeta, as artes, non? Efectivamente, As artes. estes son das artes, non Porque miras? son moi grandes as ramelas. Sí. Xa levaban terremos por banda. Ah, hostia. Terremos por banda. Sí. Este tamén é o far pesca, onde anduvo tamén este Paco Rato. Que veo aquí. Perdón. E este é un bacaladero que era o río Ebro e o río Pilis. Daqueles un barco deste me cago diante que traballaba máis na cubierta, era, joder, ande ven eu aquí de Salvador. Todo pesa por pesa, non vais a pensar, Ese barco está facendo ou está así para expoñer? No, este era para un cuadro, non sabes? Ah. E pois non me esca medio barco. Sí. Pero dá máis traballo. Medio barco, co barco inteiro, E motivo? O motivo porque tens que levar todo a paño, entendes? Se non te podes despasar. As auxiliares que eran tipo desta, por de popa que eran as auxiliares da ardora. Non? Sí. Ese barco, ese que tes aí arriba, Este era o muestra do primeiro de Biluso, é máis o Mascato. Eran barcos iguales. O Mascato Mascato de Masó. non era de Masó, era dos... Ai, que non me acordo. Non me acordo. Era ali de Pescadoira. Sí, era de aí, home. Ai, daqueles vivían ali en Pescadoira. Era así. Non me acordo. É o primeiro de Biluso. Ese era do Carvajal, Era non? do pai de Severo. Sabes que tiñan unha taberna ali na Roiva, non sabes ali arriba? Sí, Na taberna, e na teña ali, o tiña o Mendueña. Sí. Os marins aquí en Bueu, non sabes? A cousa similar, primeiros que fixo, Ese foi bonito ese barco, millones de manos, ¿verdad? Ese barco ten nombre. ¿Qué? Ten nombre ese barco. Non pasa, non sei. No, por aquí, en o puente non ten ningún. No, eso é. O puente este que estaba por dentro xa toda a pasa máis cerrado. O timón, a roda, igual, esas cousiñas así pequeniñas así, eso leva. No, pero ese barco é medio fastidio. Non, claro, todo. Ese é de cartón ou tablilla? No, se tablilla todo, cartón, nada, cartón, que va a cartón. No, digo xo por folder. Tablilla, home, tablilla xa para desta, che va a dicir, desto que hai, como estas, que levan os que cubren os muebles, non sabes? Ah, sí, xa, sí. Esto, por ejemplo, que cubren os muebles, Son moi flexibles, sí. son flexibles, algún, pero esta,
Todo esta tablilla, todo. A tablilla, todo esto, que leva. Sí, sí. E isto a usted canto se do tempo de buxe. Este levou ano e pico. Ano e pico, bueno, esto xa... Pero a poucos. Hombre, claro, pues, non sei, como se empeza agora pola tarde, igual empezaba ás 6 e hasta as 11 da noite, 20 veces estaba tranquilamente, que non tiña así cousas que quería. Ese Ese é aquel, yo tamén. Xa podo sacar que ao final Sí, sí. son para sacar. Iso vamos a pedir aí nada. Hai que Sí. cargarse de vacaciones mañá, non? É o máis mañá, sí. Pois non sei que vamos o jueves. Esa historia daquela convirtiron todo en lujos, todo hasta os cañóns dicen que eran dorados de ouro para darlle daquela de... Sí, o de arriba. En vez de batalla era de... Sí, aquela as fuerzas midíanse como os barcos, sabes? Sí. As guerras. Estes barcos se han hecho afición desde cando? O no tempo Pois, libre? desde máis ou menos 10 anos, cando vivía na Carrasqueira, 10 anos tiña. Pesado. Fixen o Bocarte e o Corvina de Masó. E de situacións, pois, os pendientes que tiña miña nai, anduvo atrás deles, e coloquei os ao barco porque vai mata. E a partir de ali, depois, bueno, un momento que son estancado, pero cando empecé a ir ao mar, a Gran Sol, xa fixen un Xeraún, depois a máis altura, en 97, depois tiña tempo, Claro. e fixen bastantes, hai moitísimo feito. Depois cambiaste a modalidade para facer este outro tipo de barcos un pouco máis grandes e máis... Sí, un poquinho, porque gustame o barco grande tamén. Así. Unha, bueno, máis comodidade a facelo e tal, a pesar de que a cordelería leva moito traballo, hai que facer ballestritos aí sucedido para o volotite, e todo eso. Tornillos, chinchetas, todo sirve. Todo sirve, non? Claro, porque no mar, antes de entrar dun pau que hai por espardar por aí, E a duración dun barco desto canto tempo se leva? sí, 3 meses, sí, todo inverno. E os outros canto sei? O máximo que se leva de tempo cal foi o barco? Ese levoume máis, Non, isto xa leva un traballo Se artesanal. teño un vídeo que sacaba o meu sono cando viña do Fransó, eu non me enteraba, e depois puxo historias de un galeón, como se empezou a facer, todo, palos, velas. E un día doumo disco, cando viro, manda cara. Eu me enteraba por ter vídeo con a cámara. O sea, que este debe ser latosos, este barco, non? Bastante. Porque tens que facer toda a man, aquí non se compra nada. As tecas a man, a balaustrada toda esa, e que no taladro, colles con a lima, falle os canales, e todo. E o material tens que comprarlo ti ou... Nada, material aquí nada, aquí nomás que compro o cordel, o lotite, e aquí non mire máis nada. Tal como esta, mira, estas son chinchetas, e as situacións son das festas que meten os chinos, e cousiñas así, por exemplo, isto era dunha pulsera que comprei en Cangas, na festa de Cangas, e as luces esta de aquí do lado tamén. O sea, que te fijas cando vas a ir, miras aí detalles, Sí, que se pode valer. vas collendo cousas que teñes pola casa, todo vale. Pero comprar nada, aquí comprar. Vas que lotite, si moito lotite, pois teño o titanio arriba, que máis ou menos. Depois teño dúas casas de muñecas, unha fixen aquí e outra bordo, que están moi bonitas, están empaquetadas, pero son moi bonitas. E cando tempo fai que te dedicas a facer este tipo de barquiños? Son os 40 anos, sí. Que che leva moito tempo facer os barcos? Ou... Un leva 6 meses, outro 5, outro 4, ese un. Tes máis barcos feitos que estes ou Sí, sobre ahora quedame 16 máis ou menos. 16 barcos máis tes? Non, en total, que sí. Total. Sí. Estou facendo outro, Pero bueno, este ya vai en medio parado porque agora hai outros traballos non se pode Pode atender solo a este. O choque dá moita lata, moito... Cando faz tens que estar solo, non te pode molestar nadie, porque senón... todos os que tes son así veleros ou tes outro tipo de barcos? Teño un pesquero na máis, e depois teño un... Sí, son veleros todos. Teño un ballinero tamén, pero velero tamén. E de planos a Barcelona ou a Bilbao, e despois dos planos, pois, vou falo o seu, a copia, falo todo. As velas faimos a muller,
Bueno, pues explica un poco ahí a ver cómo el trabajo que da sobre... Esto se empieza de una madera. Sí. Vamos a ver. Estos están rotos. Se empieza de poco a poco, vas haciendo los palitos, sacando una madera grande, empiezas cortando la madera con una sierra, vas midiendo con 1 metro o con un calibre el ancho de la entrada de la botella. Vamos a ver. En este momento estoy terminando esta miniatura. Esta mides, por ejemplo, el diámetro que tiene aquí. Entonces el casco tiene que entrar perfectamente aquí. Entonces puede entrar en un trozo, 2 trozos o 3 trozos. Por ejemplo, en este caso que estoy haciendo ahora aquí, es en 2 trozos. Esto se pliega, se saca del agujerito y se mete para atrás. De tal forma que entre por el agujerito por aquí. Que esto va todo plegado. Después con un alambre lo levantas para arriba, vas levantándolo y tienes que colocarlo todo perfectamente, todo dentro de la botella. Este es un caso de uno que me rompió. Le vas colocando las velas y después viene lo que es el pueblo, o sea, el pueblo, las casitas, vas metiendo las casitas. Este, por ejemplo, ves, tiene 1, 2, 3, 4 partes. Y se meten. Lo más complicado es romper la bombilla. Que hay que romper la bombilla por aquí, con mucho cuidadito. Te enseño una bombilla. Entonces hay que romperlo con la piedra de esmeril de tal forma que no te rompa. En este caso, por ejemplo, ya me rompió. Pero bueno, esto aún puede valer porque se tapa con el casquillo. Y sacar el polvillo de dentro. Lavarla con mucho cuidadito, que no rompa, porque esto rompe solo con el pensamiento. ¿Cuánto tiempo te lleva para hacer ahí? Tiempo te puede durar a lo mejor... Depende de las horas que trabajes. Pero mínimo de 1 semana no acabo una botella ni una bombilla. Trabajando hay que dar cuenta que se pinta, hay que dejar que seque, se mete la cola, hay que dejar que seque la cola y todo. Pero en menos de 1 semana nada. ¿Cuánto tiempo hace que te dedicas a...? Yo cogí esta afición cuando empecé a trabajar en Citroën a los 20 años. Un señor allí, un chico se dedicaba a esto, en la calle Carral de Vigo, un tal Enrique Font de las Pozas. Y ahí empecé yo poco a poco, empecé haciendo dornas, pulpeiros, y después me dediqué a hacer esto. Tengo hecho dornas, pulpeiros grandes, y ahora me dedico a las bombillas. Si a lo mejor me encargan una adorna, pues se la hago. Un pulpeiro también se lo hago. Hice este año un bateeiro para un señor aquí de Bueu, una adorna para un señor de Lugo, pero no me gusta más las miniaturas.